Bloque Nacionalista Galego leva presentado no Parlamento Galego diversas iniciativas exixindo a Xunta, que é realmente a culpable do que está a acontecer, unha solución que pasa por garantirlle os postos de traballo a quenes están en alimentos lácteos e que pasa por garantir o cobro das débedas de leite aos labregos que aínda non o cobraron. A Xunta foi quen nun primeiro momento se negou a entregar o proxecto á práctica totalidade das cooperativas galegas e foi quen, torcendo o acordo que xa había, yo entregou non sei por que intereses a 6 cooperativas que agora vemos en que derivou todo, na auténtica bancarrota que ten un nome de culpable que se chama Xunta de Galicia. Por eso no próximo pleno que vai haber o martes que ven no Parlamento Galego, o BNG vai intentar arrancar un compromiso á Xunta para que se faga cargo do futuro da planta